O Concello da Pobra amplía a súa oferta de actividades saudables coa aposta en masa do terceiro programa de Tai Chi terapéutico. Nesta ocasión, a iniciativa estará disponible ata finais de decembro. Promover hábitos de vida saudables, mellorar o benestar físico e emocional e crear novos espazos de encontro para a veciñanza. Con estes obxectivos, o Concello da Pobra do Caramiñal pon en marcha unha nova actividade de Tai Chi terapéutico dirixida á cidadanía. É unha actividade que ten moita demanda, a xente está moi contenta, xa non só polo ben que o pasan, senón polo boa que é para a saúde, tanto física como mental, de nós, das persoas, e nós, por eso, dende a Concellaría de Participación Veciñal, decidimos un ano máis pois poñela en marcha. As sesións realizaránse en 2 puntos do municipio, os martes ás 10:30 da mañá no Centro Social de Santa Cruz, aínda que inicialmente as clases terán lugar na Casa da Mocidade. Pola súa banda, os mércores ás 7 da tarde, a actividade desenvolverase na Escola Unitaria do Vilariño. O programa arrancará os días 16 e 17 de xuño e prolongarase ata finais de ano. Este ano vaise facer 2 días a semana, os martes e os mércores, e localizado en 2 lugares. Primeiro, a do martes será no Centro Sociocultural da Santa Cruz. Este centro actualmente está en obras e mentras non se remate se vai a realizar na Casa da Mocidade. O horario se dá ás 10:30 da mañán e despois o mércores pois será no Vilariño, na Escola do Vilariño, a partir das 8 da tarde. Imos comenzar o 16 de xuño e vai durar todo o ano ata finais de decembro. As clases estarán impartidas por Sergio García Pose, fisioterapeuta con máis de 20 anos de experiencia profesional e instructor de Tai Chi Chuan e Chi Kung, unha combinación que busca adaptar a práctica as necesidades e capacidades de cada participante. A proposta é dun exercicio orientado sobre todo á saúde, que a particularidade que, como enfocamos o Tai Chi neste caso, pois sería unha actividade fundamentalmente terapéutica, de movimento suave, lento. Non se trata de repeticións como calquera outra ximnasia, senón que precisa dunha atención e dunha atención, o movimento, ou intención, perdón, o cal vai axudar a que desenrolemos pois, o primeiro de todo, unha conciencia corporal. O Tai Chi terapéutico é unha actividade accesible para persoas de diferentes idades, xa que combina movimento suave, coordinación, equilibrio e concentración, favorecendo tanto a saúde física como o benestar emocional. A mí me gustaría que isto fora unha ferramenta para os usuarios, algo que non se remate unha hora a semana e unha hora a semana, pero para min, como eu entendo a disciplina, isto ten unha aplicación diaria, ten unha aplicación funcional nas nosas vidas. Me atrevería a decir que máis aínda que a nivel físico, porque tamén o entrenamento mental, tanto que andamos con tantos problemiñas a ese nivel ahora mismo na nosa sociedade, vamos, que creo que si podería ser unha desas cousiñas que podería ter a xente no seu caixón para facerse un pouco máis cargo das súas vidas, da súa saúde, que é unha proposta que a min, me parece especialmente importante. As persoas interesadas xa poden formalizar a súa inscripción a través do Rexistro Municipal ou da sede electrónica do Concello.